Boa, Joni, como chegou o equipo a esta cita deste próximo domingo fronte ao Gondomar despois desa victoria o pasado fin de semana en Nogueira por 0-1, casi en extremis? Pois supoño que chegamos motivados, con ganas de facelo ben e sumar os 3 puntos, que é o importante. E xa te digo, pois motivados, con moitas ganas. Levar 2 xornadas marcando os goles, neste caso que dan a vitoria, tanto o día de Bande, 1-0, como outro día en Nogueira, 0-1. Poucos goles, pero en cambio unha defensa que non encaixe. Imagino que nesa faceta estás aportando ti tamén unha parte, pero tamén está aportando o resto do equipo. Sí, todo o equipo aporta ao fin e ao cabo, bueno, cada un ten a súa posición, pero todos intentamos defender, ao final todos tamén intentamos marcar, non? Que lle toque marcar, pois, porque está aí, senón. No caso do día do Nogueira, pediuche Fernando que te meteras hacia adentro para crear un pouco máis de posicionamento, bueno, en este caso de superioridade no área, e xusto deu resultado a xogada, pero xa había 2 xogadas anteriores que se había intentado probar algo parecido. Sí, na primeira parte díxome que me abrira máis a banda, que isto era máis aberto, pero bueno, na segunda parte, cando expulsaron eles o xogador, pois díxome que me puxera arriba con Hugo, e bueno, pois resultou ao final. Que falastes do Gondomar ou que esperades do rival do domingo? Pois falar non sei se falaron moita cosa porque o martes non pude entrenar, así que hasta hoxe non sei nada. Vale, e que chamamento farías a afección de cara a este próximo domingo? A este partido no Couto, a esta final, quedan 6? Bueno, pois, home, gustaría a nosotros que se repetira a imagen do Bande, gustaría a todos. Estamos jugando unha final das que quedan, entonces que ojalá que veña tanta xente como o partido do Bande. E con respecto a ese partido do Bande, que sentiches sobre o campo? Esperabas que houbera tanta xente, máis de 2.600 persoas que aquí se deron cita? Pois a verdade, a primeira vez que xogo un campo con tanta xente foi increíble. O sea, se digo, ojalá que foran así todos os partidos porque se nota moito, nota moito. E que pasa pola cabeza dun futbolista non acostumado a eso? É máis presión engadida ou é ganas de demostrar a esa xente que realmente veu a ver ese partido? Pola miña parte, a verdade que cando estou no campo, pois non sei cantas persoas están fora, a verdade que estou máis centrado no campo que fora, pero bueno, o sea, sempre axuda que haxa afición animando todo, pero bueno, máis que nada estar concentrado no partido, verdad? Está todo moi empatado e moi igualado aí arriba, parecía que os trenes se escapaban, os trenes se andan aí, non sei... Sí. Vai ser o que menos falle ou o que máis acerte, non sei, que connosco como aficionado ao fútbol, máis que como... Pois, home, estaba moi complicado, o sea, ao principio foi complicado, estuvo toda a temporada moi apretado. Bueno, ahora fallou o Estradense, esperemos que falle outra vez e que non fallemos máis. Eu vexo que con moitas posibilidades de ascender, está claro, estamos aí de segundos e vamos a ir a mesma línea.